Hola, bo día a todas e a todos. O noso convenio rematou no 19 en Nadal, como casi todos que casualidade, non? Dende aquela, por suposto, a patronal non se moveu para nada en decirnos vamos a asinar un convenio novo. A situación no sector da carpintería e ebanistería, a verdade é que ten moitísimo chollo, non damos feito, tanto dá que fagamos tendas de Zara, Mango, Bimba e Lola, como fagamos yates de luxo, e igual non damos feito, hai moitísimo chollo. A eles ben así, e seguimos cobrando o salario 2019, estando xa no 22. Levamos dende este ano, que foi cando empezamos coa mesa de negociación, 4 ou 5 xuntanzas onde a empresa non se quere mover para nada. Si no 2020 din que o PC acabou no 0, no 2021 acabou pois no 6,7, nos queren dar unha suba dun 3,1 con unhas atrasos de 1,5. Por suposto, non vamos a pagar todos os atrasos. E despois, para 2022, fan aí unhas historias moi raras que se subimos 1,5, pero que se o IPC acaba no 0,5, pues, en fin, unha cousa que non se entende, ¿no? Está claro que non queren chegar a ningún acordo. Entón, a partir desa quinta xuntanza que tivemos coa patronal, pues, decidimos empezar a movilizarnos. E fixemos, levamos feitas 4 concentracións nas empresas que se sentan na mesa. De momento, eles non se moveron para nada. Temos dúas liñas vermellas que non queremos traspasar, que é simplemente a perda de adquisición e que se poña un plus de quendas, xa que a maioría destas empresas pois traballan a 2 ou 3 quendas, non? O que imos facer a partir de agora pois é iniciar a folga. Temos como días para empezar esta folga: o 29 de xuño sería o primeiro, o 13 de xuño e o 27 e o 28 de xuño. Esperamos que antes pois pensen un pouquiño o que están a facer, porque se xa así non temos non damos feito o xollo, se estamos en folga, por suposto, non o vamos ter feito. Dese xeito, en fin, darvos as gracias por escoitarme e nada máis. Moitas gracias.